A Asociación Española contra o Cancro acaba de poñer en marcha un programa específico para os pacientes oncolóxicos que viven en situación de illamento social. A iniciativa consiste en achegar aos núcleos rurais de alta dispersión poboacional os servizos deste colectivo. Esta é unha aposta que fai a asociación por estar próxima aos doentes oncolóxicos, sobre todo nun contexto de incertidume económica na que por en marcha iniciativas como esta se presumen cun carácter, como consideramos nós que ten que ser a realidade da asociación, un carácter valente que aposta por estar próxima a todas aquelas persoas que o precisan, non? Coa pandemia este programa faise máis necesario ca nunca, xa que moitos dos pacientes oncolóxicos optaron polo autoconfinamento ante o medo a contaxiarse da COVID. Actualmente, a maioría das persoas que padecen unha patoloxía oncolóxica están vivindo situacións de autoconfinamento, non? No sentido e no medo vinculado ao SARS-CoV-2, que fai que moitas destas persoas, aparte desa situación de soidade que poidan ter pois, en relación ás dinámicas familiares, tamén hai este outro tipo de accións complementarias que teñen que ver co autoillamento, polo medo, pola preocupación de ser contagiados pola enfermidade. O programa ten 3 obxectivos principais. O primeiro, ofrecer atención psicolóxica a todos os pacientes. O segundo, desenvolver actuacións sociais que permitan cubrir todas as súas necesidades. E, por último, responsabilizar ao resto da poboación. Tamén pretendemos dinamizar o que é o polo asociativo de cada unha desas localidades, intentando crear figuras de, nos chamamos voluntarios titores, que van a ser aquelas persoas das comarcas que poidan facer seguimento de outro tipo, non? Máis de acompañamento na soidade, ese tipo de colectivo, non? Se trata de responsabilizar a poboación civil no contexto de que todos temos que ser responsables de atender a vulnerabilidade que se dá nas nosas comarcas e nos nosos concellos. Este programa desenvolverase en comarcas como a do Salnés, centrándose nos núcleos de menos de 10.000 habitantes. A previsión da Asociación Española contra o Cáncer é atender a unhas 300 persoas. Aínda que cheguemos a poucas persoas, vai ser unha aposta importante, porque van a ser persoas que, noutro contexto, non terían acceso a ese tipo de programas. Neste sentido de que aquí o valor económico non existe, o que existe é o valor da atención a unha persoa que vive soa nun contexto de patoloxía avanzada e que vive nun contexto, nun núcleo que o mellor por dificultades de transporte ou outras características similares tería dificultades de acceso a un servizo específico, non?